Bueno, isto ven cada ano máis traballado, e iso que xa estamos rematando o curso e parecían todos moi cansos. Sí, pero para a festa sempre estamos todos dispostos. Pois agora imos ir subindo de idade e temos con nós os rapaces e rapazas de segundo da ESO A, os cales van a interpretar a Thousand Years. Xa estou desexando velos. Un forte aplauso.